Ben, pois esta tamén é unha proposición modesta. No pleno anterior interpelamos á conselleira acerca desta cuestión, dos desafiuzamentos, de un drama para nós, para moita xente, producto dunhas políticas que para nós son estruturais. Son estruturais o modelo de urbanístico e inmobiliario do país, o modelo español de utilizar a especulación inmobiliaria como motor económico, un modelo de que non garante o dereito á vivenda, o dereito humano á vivenda, nin cumple cos principios da Constitución tan alabada para outras cousas e tampouco executada, non? É unha cuestión estrutural porque tamén se prioriza a vivenda en propiedade, se prioriza a revalorización dos mercados da vivenda, sempre que se revaloriza o precio da vivenda é recibida polos poderes como unha boa noticia, pola non promoción dunha política pública potente, como ocorre en moitos outros países, non hai unha política de alugueiro social, política pública de alugueiro social, non hai unha regulación do mercado privado de alugueiro, etcétera. E os datos indican que debido a isto e ao fracaso de outras políticas que son, decimos, non son estruturais, son paliativas, que se intentan, o fracaso desas políticas pois son evidentes, os datos non minten. E 8 anos, 7 anos despois do inicio da chamada crise, os niveis de desafiuzamentos en Galicia seguen a ser intolerables. 2.450 desafiuzamentos en 2015, 7 diarios en Galicia, non é tolerable. Esta iniciativa, xa digo, non é, como a moción que presentamos derivada na interpelación para o Pleno, que ataca este nivel estructural do problema, senón que é un dos aspectos só nos que queremos que as políticas deben de mellorar, que é tamén a información. Tanto as autoridades xudiciais, unha cuestión denunciada polo presidente do Tribunal de Superior de Justicia de Galicia a finais de 2015, que demanda que chegue a información sobre as políticas e as medidas que ponga a disposición a Xunta para estes casos, como da cidadanía, e a coordinación tamén coas administracións locais que teñen a súa parte de responsabilidade tamén. Hai un exemplo moi claro de moita despreocupación por este tema e que, para o noso modo de ver, o Partido Popular e o Goberno da Xunta de Galicia só reacciona cando supón que ten un custe electoral, pero non hai unha comisión de facer unha política de fondo sobre este tema. Hai pouco aprobábase unha iniciativa de EAGE para solicitar que haxa estadísticas fiables de cales son desafiuzamentos de vivenda habitual. Como é posible que a estas alturas non tivéramos esas estadísticas ben claras para actuar de diferente xeito en uns casos que en outros? Non había, só é un exemplo de que pouco seriamente era tratado este tema. Por tanto, nós propoñemos que se implementen medidas informativas de coordinación suficientes para que se garanta un coñecemento efectivo por parte dos profesionais do mundo da xustiza, pero tamén da cidadanía, das axudas postas a disposición das persoas afectadas. Ainda que parece mentira que nos reunimos aquí, debatimos moito disto, a día de hoxe hai un déficit de información moi claro das persoas afectadas. E moita da información que teñen estas persoas non chega a través das administracións públicas. Aquí a sociedade civil organizada tamén fixo moito máis, foi máis eficaz que as administracións públicas en dar apoio ás persoas afectadas polos desafiuzamentos. Agardamos que haxa apoio a nosa iniciativa porque é evidente a realidade e é evidente que as medidas informativas son necesarias para tratar de mellorar as estadísticas de desafiuzamentos. Gracias, señor Sánchez. Turno ahora para o grupo.